Ben queridos admiradores, ben queridos xeadeiros, as nosas máis queridas seguidoras, os nosos máis queridos fans. aquí estamos para contarvos a historia máis... a verdadeira historia, a case verdadeira historia. A historia que pudo ser certa. Bueno, a historia, certa ou non, de Gorentosadas. Aquí estamos para contarvos a certa, ou pode que non, a verdadeira ou non historia de Gorentosadas. Ai, cala, cala, que aburres. Unha historia na que palabras como apatía, Aburrimento. ou indiferenza, non teñen cabida. e como nós queremos vivir nun mundo cargado de imaginación, fantasía, creatividade, Invitábamos a viaxar a este universo a través da música. pois, pendurado na maxa das notas musicais, convidamos a asistir o día 14 ao primer Festival de Teatro Escolar de Melide. Un espectáculo que vos invita a entrar no mundo da creatividade, do xogo e da cor. Unha obra cargada de sorrisos e dedicada a todos aqueles que non teñen voz. Veremos o 14.